quiero ser gaiteiro. Tanta vehemencia estoupou pola noite nun gran concerto coa Sellalma, o Gabanzo Negro e Manu Chao. Ao día seguinte, a prensa belga e francesa, ou na prensa belga e francesa, Galiza foi protagonista. Esta terra estigmatizada polo catecismo e a emigración convertíase no referente da dignidade do mar. Algúns queren que esquezamos, mas aconteceu. Foi o 14 de xuño de 2003, que nunca cougue a buguina de Bruxelas. Pancalaica é un libro realmente, para min, totalmente distinto, porque é unha viaxe cara ao interior, é a crónica das miñas aventuras por Galiza adiante, das miñas descobertas por Galiza adiante nestes últimos 30 anos, primeiro coa música, logo coa literatura, radio, televisión, pero eu nunca escribiría este libro. O que pasa é que un día estaba en plena pandemia, era así polo mes de marzo, hora da soneca, estaba botando unha sesta, e chamoume María Velleiro de Nos Diario, a directora, dixome: Xurxo, non temos actividade cultural, poderías encher un anaquiño que nos quedou aí con un pequeno texto? Estaba así medio estado onírico, é un proxecto que me presta, e xe, claro. Cando comezo? Mañá. Eu pensei que ia ser por un par de días, finalmente foron 6 meses de pequenas crónicas. É que escribo? Non sabía, preveume iso, haberá primavera. Ese impulso, esa forza vital, ese verso de César Morán nese disco que lle dedicou Álvaro Cunqueiro. Estou convencido que haberá primavera, porque a primavera somos nós, somos este pobo que ten que cambiar a realidade dende abaixo, e este pobo que agora parece tan apoucado e tan controlado e tan humilde, sí, pero coa cabeza tan baixa, foi o pobo que dixo nunca máis. Quen se fai cargo deste cacharro ser gay? Mucho poeta. Non hai cousa máis bonita no mundo que ter un conxunto musical, porque andas por iso, primeiro polo teu país, non como turista, como músico. E tes a sorte que cando chegas a un lugar sempre hai alguén que che abre as portas, que che ofrece o mellor, porque chamaronte para facer a festa. Entón, claro, comecei a viaxar e vin que somos un país maravilloso, pero radicalmente incomunicado. E esa incomunicación, ou nesa incomunicación interesada, baseanse tópicos moi oscuros que son verdades absolutas para os grandes medios de comunicación, nomeadamente a distancia brutal e o odio eterno entre Coruña e Vigo. Non, Coruña e Vigo, e aquí o proclamo neste libro, non é que sexan cidades irmán, somos a mesma cidade. Xente que veu da aldea, familias que viñemos das aldeas a traballar na beira do mar. Porque é un negocio en comunicación. En dous sentidos. Por unha banda, cortar o vencello coa aldea. Sempre seguiremos, os que vimos de fora, sempre seremos cidadáns de segunda frente ás élites locais. A aldea é unha palabra maldita, xa ninguén di aldea, é unha palabra tabú, agora hai que dicir o rural. Bastante feo, non? E non coñezo ninguén que diga, eu vivo no urbano. Claro, sempre con eses tópicos, a aldea o pasado, a cidade o futuro, a aldea o marxinal, a cidade o emerxente, a aldea o galego, a cidade o castellano. Ese castrarnos a nos mesmos por ese camiño. E logo en comunicación un negocio, é un dos maiores negocios deste país, e chamase a P9. Como é posible que o eixo que teña que artellar este país, non só económicamente, son culturalmente, sexa un negocio privado? Somos un pobo de artistas, como todos os povos, pero non somos tamén un pobo de artistas. Estamos cheas de creatividade, pero sempre están eses tópicos aí zoupándonos. Os divertidos non, os divertidos son os andaluces, etc. Son divertidos, non digo que non, pero nós tamén. Claro, non podemos ser un pobo divertido cando a primeira condición para subir un escenario era cambiar de lingua. A partir xa... Entón, claro, pues, simplemente estou narrando encontros lindos. Filita Gai foi a primeira artista que cantou nas orquestas das Mariñas. E resumindo moito, era aquelas costureiras que levaban a máquina na cabeza, como decía Manuel Rivas. A tía Manuel Rivas era a compañera dela. E un día cantou unha festa ali en Tabeallo, triunfou. Escapou da casa para ser artista. Porque o pai dicía que as mulleres, os músicos eran xente da tralla. Quedou embarazada, o mozo non quixo casar, non importa, marchou a Venezuela. E ali volveu triunfar. Pero casou con un italiano, hai italianos encantadores, pero moitos. Pero casou con un italiano repugnante que lle impediu subir un escenario, nunca máis.
estivo 30 anos sen poder subir ao escenario, traballando como costureira, ata que morreu o italiano Repulante, e entón, con todos os cartos que aforrou durante 30 anos, volveu e montou un café concerto en Tabeallo. E dicía, pero a señora está tola, vostede ten que montar unha orquestra de vellas. Pois triunfou coas vellas e cos novos, foi maravilloso. Dicía, eu son dúas empresarias, non, son dúas persoas, Finita Gai, a artista, e a Martela, que é o nome da casa, a empresaria. Como empresaria son durísima, como artista son maravillosa. Armara un corrido mexicano por explicar a súa condición. Que tengo muchos años, ya lo sé, que no debiera andar enamorando, pero la música es mi gran pasión, y yo cantando a nadie le hago daño. Las canas que me ven blanqueando ya, refleja que yo estoy envejecida, pero eso es por fuerita y nada más, por dentro soy amor, en carne viva. Somos un poco de artistas, estamos cheos de talento. E o corrido mexicano dela acaba dicindo, y conmigo tienen lo que les faltaba, y conmigo tienen canciones y más nada. Era maravillosa. No noso tempo dicíanos que os diplomáticos que era un fracaso, porque non podía existir, segundo os máis sesudos analistas da realidade, un grupo na Coruña que cantase en galego, que lle fose ben. Non, era imposible, porque na Coruña ninguén fala galego, eso é que nos están dicindo constantemente. Logo vas aos atlas sociolingüísticos e dinos que números absolutos de habitantes, a cidade con máis galego falantes é a Coruña. Pero non xo creen. Non, ninguén o cree. Por qué? Porque triunfou a visión de Paco Vázquez. Era un fracaso? Pois non, foi un pequeno éxito. Cruzamos a pan de pasarse, empezamos a andar polo mundo e coñecer grupos e aventuras. Fomos tocar a barco de Valdeorras, no outro lado do mapa, nunca fóramos a Valdeorras, nunca tiñamos esa posibilidade. Un sitio precioso, no Malecón, na Ribeira do Sil, fixemos as probas, tomamos un vaso, poden ser dous, chegou a noite, fomos comezar a tocar, dixo a batería as palabras máxicas, 1, 2, 3, 4, dalle! En ese momento escoitase moito máis alto que os amplificadores, auga, sí, música non, auga, sí, música non, as señoras que protestaban contra o Concello porque non tiñan auga, facían ben. Boicotaron totalmente o acto, subiron ao palco, estaban todas crechas, en fin, imparables, eran jebicheras redondas. E entón, nese momento, estábamos totalmente acabadiños, e nese momento abriuse un rego no medio delas e apareceu Graciano, o punky do barco. Cresta punky, chupa de coiro, 4 cravos chantados cara arriba, e levaba unha guitarra eléctrica como o Indio Jerónimo nas películas. Sobre o escenario di, tranquilos nenos, mañán vou a misa de 12 e berro, auga, sí, misa non, auga. Tocar non tocamos, porque claro, tomamos un vaso, poden ser dous, pero foi moi emocionante e xa nese momento hubo un vencello para sempre co barco. Saúdos a Graciano. Feliz reencontro, neno. Unha das crónicas que logo incluín aquí chamábase Cal é a túa aldea? Na Coruña e en Vigo, por non decir en Ferrol, ou en Lugo, ou non sei, en calquer capital, en Ourense, onde for, o drama dun rapaz, era un rapaz que non tiña aldea. No instituto todos tiñamos aldea. E o que non tiña aldea estaba, sin embargo, parece que non. Parece que que hai un muro aí. Por qué? Porque un muro interesado, marcada esa distancia. Cando a xente obreira dos barrios, cando lle foi un pouquiño ben, en vez de amañar, como procedía, a casa da aboa, que estaría, pois eso, a media hora, unha hora da tua casa, da cidade, non, venderon uns chalés adosados nunha urbanización. Miro para a cámara, non sei se Pangalaica ten o interese pois, de moitos leitores e moitas leitoras, pero sí que sei que ten unha das portadas máis bonitas do mundo, porque é unha foto que transmite emoción. Esa emoción que medra cando se explica o contexto desta foto. É a señora Xosefa de Bastavales, a gran pandereteira que nos acompañou en moitas aventuras, rodeada polas súas discípulas predilectas, as garotas da Ribeira, Sofía do Son e Paola de Carnota, que triunfaban en Barcelona cantando rap en galego, con versos maravillosos, nesta terra de mulleres que sementan berberechos na Ribeira e patacas na leira. Esos versos tiñen que estar nunha antoloxía da poesía galega contemporánea, e non están. As garotas da Ribeira, Tupa, unha rapaza venezolana que quixo ser galega por descendencia, iba a ter unha nena, e quixo tela aquí, na Xunqueira, Sofía Labañou, compañera de múltiples aventuras. E a foto foi quitada por Vítor de Ginocha, o rapaz que ten o grupo Os Mordecáns, que fan rumba galega, no son de Porto do Son. Na casa de Rosalía, cando Pinto de Herbón foi coroado como poeta,
no aniversario do Bravú, cunha coroa de pementos que lle impuxo na súa cabeza a señora Xosefa. Imaxadevos a Anxo Angueira, con esa voz entimbrada dentro alto do patín, berrando: "E proclamo públicamente a Pinto de Herbón como campeón da poesía. E se alguén non está de acordo, que diga agora ou cale para sempre." Entón, dende abaixo, ergueuse unha manciña pequena e dixo un neno: "Eu non estou de acordo." Era Xairo, o fillo do Pinto, que subiu e comezaron a regueifar os dous. Co cal estaba todo pactado, tiña máis vida. A señora Xosefa, falamos de talento. A señora Xosefa é esa señora que cando Manu Chao mercou aquí unha casa, o pai, pois como ele non tiña teléfono, falamos dunha época que non había teléfonos móviles, deixáballe o teléfono da veciña. E entón, cada logo que estivo 4 días de canfornada, e cando volveu, tiña 50 recados. Entón, cando entrou pola porta, dixo Nina, a filla de Xosefa: "Aí ven o desaparecido." E o outro irmão: "Me dicen el desaparecido." Xosé Manuel Pereiro, o xornalista, reclamona como entrevistadora de artistas de moito talento para un programa que se facía na televisión española en Galicia que se chamaba Que serán. Entón, por exemplo, entrevistou a Cesárea Évora. Era unha roda de prensa, Cesárea Évora, distante, sofisticada, ali fumando, todos os xornalistas con moita distancia, e vai a señora Xosefa e dille: "E logo a señora cantos anos ten?" E lle: "Mas como dis, cantos anos ten?" E o outro dixo: "Non sei, 59." Aos 59 eu bailaba na punta do pé. E depois eu tive a honra de ser o seu guionista e acompañei nunha destas entrevistas a entrevistar a Compay II, o mito da música cubana. Xa está moi maiorciño, foi no Porriño. E a señora Xosefa, moitos bicos, que sei que andas un poquinho delicada, todo o talento, un pouco perguiceira, polo camiño díxenlle: "Señora Xosefa, que lle acorde ben o nome do artista, Compay II." Sí, acórdame ben. Chegou o tempo da entrevista e dixo: "Aquí estamos con meu pai segundo, que pasa de 90 anos e parece que ten 30. E dio Compay: "E iso que non me ha catado, señora Josefa." Nunca vi maior sintonía entre dous artistas. Inmediatamente Compay aprendeulle a facer a clave coa culler do café e empezaron a tocar xuntos. Compay II era santero, entón cada vez que mandaba un grolo de ron, cuspía e dicía: "Pa la gente." E ela igual: "Pa la gente." En fin, somos un pouco de artistas. E isto temos que contar. En este ambiente de pesimismo, que non é só a pandemia, non, de pesimismo cultural, como nos están laminando, como deixamos de ser un elemento de creatividade absoluta para ser outra vez o galego como unha cuestión coloquial, familiar, pero que nunca poderá acceder aos grandes pensamentos, por iso está o castellano. Frente a iso, o poder da xente. Con Pangalaica levoume a un mestre, son unha persoa moi afortunada. Convivín e tive unha relación moi próxima con Manuel María. Ese sabes que a última década da súa vida viviu na Coruña. Claro, era o meu mestre e tivemos a sorte de convivir con ele intensamente. E cando estaba escribindo estes contos, dime de conta, ou cando me chamou xa o director de Galaxia, Francisco Castro, para escribilo, que foi no mitad do proceso, pois dime conta que estaba facendo unha cosmovisión, que non eran só pequenos petiscos con un pouco de ilusión. Entón recordei ese poema de Manuel María, Ainda teño esperanza, que sai como no comezo do libro, e recuperamos esta foto que para min é maravillosa. Entón ese poema é a poética, para a redundancia, do que pretendo nestes petiscos. E di así: Ainda teño a esperanza de poder percorrer unha por unha todas as parroquias de Galiza, lugares e casais, andar porta por porta, dialogar persoa a persoa, face a face, pois non hai tarefa máis urxente, fermosa nidia, necesaria. En fin, e continúa ata que remata que o poeta quere ser po, so fundamento de semente que apenas poderá rozar a intimidade choída dos galegos, das galegas. Extraña tribu incomprensível, feita de tebra, vento e cantaría. Iso, no Ronsel de Manuel María, Pangalaica. O realmente interesante é que aínda campa por Muxía algunha nena agora anciá por ela recuperada. E é verdade,
porque a muller zapatilla da ponte chamábase Felicísima e era a nai da miña sogra. Saberes de antes, quen che nos dese sentir de cando en vez agora o seu impacto vivificador. Haberá primavera.